Este proxecto moveu todas as áreas educativas do noso instituto, tanto en lingua como castelá, como galega, como TIC, tecnoloxía, como antropoloxía, cultura audiovisual, plástica, todo, moveu todos. Involucrouse toda a comunidade educativa. Incluso todos os alumnos, eles tomaron iniciativas, despertaron a través de esa... Eso que empezou como tan solo de ética, de algo como... Unha simple actividade de asignatura, fixeron como reaccionar, como tomar cartas no asunto, ver, falar, criticar, comentar, como que... Realmente ver o que significa bata. Ver que na nosa sociedade realmente está instaurado ese machismo que nós, por nosa iniciativa, gracias a este proxecto, queremos que non sexa así máis, non? Entonces, a partir de eso que desenvolveron os profesores, empezáronse a falar cos alumnos de facer traballos sobre a bata e sobre tratar esos temas. Entonces, empezaron a facerse primeira instalación, aquí vedes como están facendo instalación, e quedaron todas colgadas durante todo o instituto na entrada. Sí, claro. Vale, aquí vense os poemas e os microrelatos que fixeron os alumnos, vale? Todo sobre temas relacionados coa bata e con todo o que simboliza. O área de lingua, ¿no? De lingua castelá e galega. Bueno, vimos antes como foron se involucrando moitísimos departamentos. Foi algo que empezou, eu creo que a primeira innovadora, ¿no? A que colleu a idea foi Chis, a nosa profesora de ética e filosofía, e foi contagiando ese entusiasmo ás diferentes áreas. A nosa profesora de historia, Ana, involucrouse de tal maneira que en historia se falaban de temas, se relacionaban, veíamos, comentábamos, criticábamos. Bueno, esas son mostras do que pensábamos, ¿no? Por primeira vez os alumnos formábamos parte dun proxecto que era noso, que deixaba de ser unha cousa dos profesores, unha mera mostra, un mero vídeo, e pasaba a ser un microrelato noso que sacábamos do noso interior, ou unha reflexión acerca do que víamos na nosa nai, na nosa avoa. Parece moi importante o feito de que o veíamos, era como que pasaba a formar parte de nós, non? Deixaba de ser un texto escrito nun libro e veíamos a xente coñecida, veíamos caras, veíamos arrugas, veíamos mans cansadas, non? Como que formou parte de nosotros. E todo iso fixo desde os diferentes departamentos o esforzo de moitos profesores que se convertesen en relatos, en microrelatos, en reflexiones éticas, en como chegamos ata ali, en si cando cambiamos, non? De maneira que estudiamos a evolución e vimos en que momento pasou esa desigualdade no sexual do traballo, non? Entonces, durante todo ese primeiro trimestre foi un proceso de concienciación ao alumnado, facerlle tomar esas iniciativas del mesmo e traballar mediante esas áreas educativas o símbolo da bata. Durante todo o primeiro trimestre até o día 8 de marzo, que foi ese día auxe, pois desenvolveronse esos microrelatos, eses vídeos, esos poemas, todo relacionado con iso, pero que tamén traballa esas áreas educativas, non? E que fai a ese alumno pois tanto relacionarse coa bata como relacionarse coa materia educativa, non? Fai mellorar nas cousas. Entonces, chegado o día 8 de marzo, que o día venha, a foto, tuvo que dar dúas conferencias, porque era tanta xente que había nese día no noso, que grande, noso salón de actos, tuvo que facer dúas sesiones, non? Ali comentou-nos sobre o seu vídeo, bata por fora, muller por dentro, falou con nós, aí vemos como estaban todos os alumnos no noso salón de actos. Bueno, nese día, tamén, aparte de presentar todos os traballos que fixemos durante ese primeiro trimestre, tamén realizouse un performance no patio, unha bata, un patchwork, unha bata enorme, no que, bueno, aí vemos, dichedes como estaba de cheo, pois, no que dibuixábase unha bata no patio, nos coas botas postas, nos rechavamos a silueta, dende o aire reíase unha bata enorme, non? Entonces,
entonces durante todo ese día os alumnos levaban postas as batas, dende a primeira hora de clase, os profesores, todo a comunidade educativa. Claudia Berenya estivo con nós durante ese día, o 8 de marzo, Día da Muller Traballadora, viu os nosos traballos, estuvo con nós durante o performance, durante o patchwork, logo tamén o bacharelato musical tamén fixo a súa actuación relacionada con iso, vimos todos esos traballos. O máis importante era interiorizar o proxecto, que non quedara en algo anxeno a nós, senón que conseguiramos que todo o mundo o interiorizara, supera de que estábamos falando, supera que era a bata. Se alguén lle preguntara, el supera ter unha certa idea de que pasara, en que momento nos encontrábamos. Todos estes traballos quedan o proceso, tanto durante o primeiro trimestre, o traballo de concienciación e de despertar ao alumno ese interés por o símbolo da bata e por o problema na nosa sociedade e o desenrolo nos seus ámbitos de educación, fose en tecnoloxía, en lingua, como no que fose, está recollido nun making of que se pode ver na página web que logo nos dicimos máis, pero tamén ten que ver cos micromachismos, non? Sí, bueno, como dixemos antes, de todos os ámbitos, o vimos, o traballamos, e a partir diso a bata foi tamén unha porta aberta a moitos camiños, non? Algúns todavía sen transitar, pero que, bueno, que nos abriron moitas investigacións, moitas ideas, entre elas os micromachismos, que, bueno, falaremos despois máis por o miúdo, que, bueno, que recollen tamén esa idea de que coidado que o machismo está presente, quero dicir, aunque eu sexa unha persoa moi progresista, que eu creo que todos sabemos que os nosos pais, os nosos irmáns, na maioría dos casos, non son persoas cerradas, todo o contrario, son persoas abertas, que loitan pola igualdade, que tamén queren que as súas fillas vivan nun mundo mellor, onde non teñan que pelear por un soldo igual que a un home, bueno, todas esas cousas, pero que cometen pequenos fallos, que a veces son fallos culturales, non o facemos conscientemente, non? Ela estudou comigo micromachismo, creo que é un mundo fascinante na idea de que eu tamén creía que eu vivía nunha familia moi igualitaria, moi... e resulta que non. O sea, ni se quere sentir aludido. Sí, parece mentira, pero sempre hai algún resquicio, alguna cosa que se pode mellorar, que non é que digamos que vivamos nunha familia machista ni nada diso, sino que sempre hai cosas que se poden mellorar. Chamamos a atención tamén para que observedes na vosa casa, que sempre damos por feito que na nosa casa non. Mirade a vosa nai e fixadvos quen está lavando os platos, fixadvos que intentade, porque os homens moitas veces non saben que o fan, entón queren cambiar e non saben como. Pois con este traballo eu creo que todo o instituto dixo, hoxe vou axudar a mamá a lavar os platos. Pero durante un día todos nos puxemos a bata, non? Que é iso que simboliza, ao fin e ao cabo, a bata é iso. É un símbolo, aunque non la leves, levas. Ademais, sempre nos fixo unirnos máis ás nosas raíces, non? As nosas madres, avós, porque cada bata pois está ligada a unha muller, que é iso, non? Porque a maior parte dos alumnos, o sea, non a comprou, senón que se a pediu unha madre, unha avoa, que contou a historia desa bata, non? O sea, para que utiliza, bueno, vai ligado sempre das nosas raíces. Claro, como que nos une tamén a todas, como que temos algo en común, non?